Callade sí que nos visitan con certa frecuencia. Hai un ano tiñamos o prazer de desfrutar con eles na Praza de San Martiño nun concerto máis íntimo. Esta vez enchían a Praza Mayor coas súas melodías a medio camiño entre o indie e o folk. A destreza cos instrumentos, a poesía das súas letras e a simbiosis entre sons deixaron nos momentos como estes.